una crónica o registro de un camino que se repite idéntico durante años. Trázase a través da palabra e a imaxe nunha cartografía moi precisa. A un paso de sermos fogar, é un proxecto de intervención na rúa que parte da idea de coincidir o interior como ese fogar que somos e ao que podemos regresar con tan só dar un pequeno paso cara adentro. O camiñante sigue andando un camiño cheo de fábulas e historia, que como un espexismo só mostra parases construídas por aqueles embriagados de retórica. Como nunha función de teatro, a verdade só se mostra cando se baixa o telón e se apagan as luces. Nos pasos quere trasladar o espectador a estes conceptos tan básicos do agora, pero tan esquecidos por unha sociedade que está en continuo movimento, pensando máis en crear que en sentir. E quere chamar a súa atención, espertar a súa conciencia. Hoy a usted é un proxecto de diario gráfico, fundamentalmente de narrativa, cromática e texto da vida que acontece no Concello de Oia. Unha peza que dá conta de moitos aspectos, como poden ser pois, paisaxes cara ao mar, os peregrinos que camiñan, os burros, e sobre todo dun retrato íntimo do presente no Concello. A nosa historia trata sobre tres mulleres que quizáis a xente xa non espera que inicien nada porque xa están bellas. Pero o que queremos contar é que nunca é tarde para iniciar novos retos, novos percorridos, descubrir novas cousas. No camiño hai cousas que conclúen e cousas que se inician. La acción invita a imaginar un nuevo camino a recorrer, un itinerario que se vincula con otro tipo de conocimientos, desde lo vivencial, y actuar desde una toma de conciencia y una ética del cuidado que reclama nuestra presencia activa para conseguir una transformación real de nuestro entorno. Gravidad de Luz es un proyecto audiovisual que surge como resultado de mi propia peregrinación a través del camino que atraviesa Nigrán. Esta pieza pretende poner en valor el fértil patrimonio natural. O meu camiño adentro fala de tempos. Fala de autorrespeito, fala de amor. Titúlase Un camiño de fusión e liberdade, onde a música é o elemento conector de nós con noso centro. Wege, que quere dicir camiños en alemán, convídanos a pensar sobre si isto realmente é o que queremos, si isto é o noso camiño de corazón ou simplemente non o pensamos máis, non?